Agora o que estamos moi pendentes é do que está pasando na Audiencia Provincial da Coruña, onde esta mañá ou esta tarde poderíamos coñecer o veredicto do xurado. E xa sabemos que Roger Serafín foi declarado culpable de asasinato e agresión sexual. Achegámonos á Audiencia Provincial da Coruña. Alba Lea, contanos esa última hora. Pois sí, estamos agora mesmo en directo para a Televisión de Galicia, en exclusiva con Beatriz Rubín e Rafael Díaz, abogados que vimos descoitar por fin o veredicto do xurado popular que declara culpable de asasinato e de agresión sexual a Roger Serafín Rodríguez. Correcto. Hoxe tivemos xa a lectura do veredicto de conformidade co obxecto de veredicto que se lle trasladou onte o xurado e a vista dese obxecto, si, afortunadamente, as 14 cuestións formuladas polo xuiz magistrado presidente si que foron declaradas por unanimidade e, en consecuencia, pois, agora tendrá que dictarse sentencia de conformidade con ese cuestionario, con esas cuestións e o peticionado polas acusacións. Nin 24 horas lle fixeron falta ao xurado, foi un veredicto rápido. Sí, a verdad que foi bastante rápido. De todas as cuestións que tiña aquí establecidas no propio cuestionario que foi elaborado ao efecto, a verdad que foi bastante rápido. Había avisado o magistrado que se tomaran o seu tempo, que tiñan que deliberar, tiñan que nombrar un presidente, que foi o que, en este caso, unha muller, unha do xurado. Foi relativamente rápido. De feito, o que comentaba antes Beatriz, que as cuestións todas do formulario foron contestadas todas afirmativamente por unanimidade. Suele haber en estos casos que pode haber alguna discrepancia en algún punto e, sin embargo, curiosamente as 14 cuestións máis outra que se plantea adicional por unha posibilidade dun indulto, calquera causa que pode ser de beneficio del, pero se estableceuse por unha unanimidade de todos, o cual quere decir que o tiñan bastante claro, aparte de ser bastante rápido, ¿no? Contestadas as 14 preguntas por unanimidade, como se atopa a familia? Pois supoño que xa aliviada, a vontade deles, lóxicamente, pasar páxina de todo este suceso, de todos estes anos tan dramáticos e con esta tensión. Agora hai que esperar a sentenza, pero eu penso que sí, aliviada. Han sido moi valentes os fillos, toda a familia en xeral. Vese que hai un apoio, forman unha piña, estiveron nas sesións do xuízo, arropados, eso é moi importante, sí. Nós puidémolos ver sair daqui da Audiencia Provincial da Coruña visiblemente afectados porque neste caso falamos dun xuízo no que o propio acusado confirmou a súa autoría. Sí, xa do primeiro momento, cando foi detido. Inicialmente, como dixemos no xuicio, quedou acreditado aí por un dos membros da UCO, o capitán da UCO. A primeira manifestación que fixo el foi de sorpresa, é dicir, non contaba que, como dice el, que me han pillado, non? Esa foi a primeira situación. Posteriormente, primeiramente negou os feitos, pero non tardou moito tempo en reconocer a vista das probas e demás, non? Entonces, inicialmente fixo un intento de negar a situación, pero, posteriormente sí que confesou. Ben é certo que, aparte de confesar el, foi necesario corroborar con o resto das probas, tema de todo o proceso de elaboración de probas que personalmente sempre eloxiamos da Guardia Civil, porque foi un traballo moi, permítame a expresión, moi de chinos, ¿no? Moi de estar aí elaborando cantidad de datos e demás que algo que repetir e volver e tal. Entonces, desde ese punto de vista foi un traballo excepcional da Guardia Civil, sempre o dixemos. Se non fora por él, probablemente esta persona estaría por aí, non tiña ninguna intención de entregarse, eso é evidente. Roger Serafín, o acusado, cando rompeu o seu silencio, dixo que non tiña palabras para xustificar o que fixera. É o que di, non ten palabras, pero evidentemente calquer acto tan execrable como é unha agresión sexual, dar morte a unha persoa, non hai unha xustificación. E sobre todo como fixo todo o procedemento dende que a aborda, a arrastra, e lle fai todo o que fixo, non ten xustificación.
el busca, non sei o que pasou. Bueno, o que nos dicíamos e que dixo tamén o médico forense nas conclusións. Pois tiña plenamente consciencia do que facía, foi un acto voluntario, non concurría a ningún tipo de patoloxía psiquiátrica ou psicolóxica que poidera, entre comillas, xustificar este tipo de agresión, polo tanto, era plenamente consciente do que fixo. Pois recollemos as palabras de Rafael Díaz e Beatriz Rubín, abogados, alivio para a familia despois de escoitar o veredito do xurado popular que declara culpable de asasinato e de agresión sexual ao acusado do crime de Elisa Bruñedo. Moi ben, pois grazas, Alba Lea, por esa última hora. Xa sabemos o que dixo o xurado popular. Temos veredito culpable de asasinato e agresión sexual. Pero agora, Miguel de Xan, que cabe agardar? Porque cabe recurso. Sí, cabe recurso. Bueno, estamos comentando estas últimas semanas que pode cambiar completamente as tornas cando se vai a unha instancia superior. Por exemplo, no caso de Samuel, coñecido fai unhas semanas. Bueno, parece ser que, ademais, neste caso, o recurso non vai estar en se matou ou non a persona porque el mesmo confesou. Entonces, o recurso poderá intentarse máis ben entre se é homicidio ou se é asesinato. O asesinato leva unhas penas maiores e, basicamente, a diferencia que hai é que se hubo esa intención de matar con alevosía ou ensañamento ou non. Entonces, aí vai estar un pouco a que diferencia de pena pode haber entre unha e outra? Básicamente, o asesinato podríase chegar ata 25 anos de prisión, incluso en casos moi graves, incluso permanente e revisable, que é o caso máis grave que recolle o noso Código Penal, e no homicidio quedaríanos nunha máxima de 15 anos. Entonces, bueno, hai bastante diferencia. E con todo o que se sabe deste caso, é probable que poda ser homicidio? Podría ser sempre cando non houvese nen esa aleivosía, é dicir, que non haya unha circunstancia que usou o autor para provocar indefensión á víctima e que tampouco hubo ensañamento. Este é o que sosteñen a súa defensa. Claro, o ensañamento, por exemplo, nace cando aumentamos deliberadamente o dor á víctima. O feito de que fora violada, que a violara antes, non determina que hai máis ensañamento? Por ensañamento... Ou son dúas cousas diferentes? Non, son dous delitos diferentes. O ensañamento, pois, un exemplo típico é 50 puñaladas. Eso fai que aumentemos a dor da víctima. Ahora, se a víctima fallece na primeira puñalada, aínda que nos fagamos 50 puñaladas, non habría ensañamento porque non aumentamos a dor. Entón, habría dous delitos diferentes. Ben, o que sí temos de momento é o veredito do xurado popular. Insistimos, culpable de asasinato e agresión sexual. Pero falamos dun xurado popular. Agora cabe ese recurso. Non sei se adoita haber grandes cambios despois dun veredito ou do veredito dun xurado popular. E de cantos prazos, ou de que prazos estamos falando, de canto tempo? Non soe ver demasiados cambios. Normalmente os recursos en este tipo de casos suelen ratificar o que se dixera o Tribunal do Xurado. Sí que hai unha última tendencia, pero bueno, non é demasiado consolidada, que se está dando moito valor á presunción de inocencia que fai uns anos perdeuse un pouco. Agora estamos como nun auxe de novo de reactivar esa presunción de inocencia. Entonces fai que o que para o mellor o xurado popular consideraba unha proba, iso, para un xuiz eso non é unha proba suficiente porque hai que entender sempre a proba en favor do reo. Entonces, claro, en eso é cando normalmente cambia. Neste caso, xa vos digo, non creo que haya moitos cambios, pero bueno. En o suposto caso que se manteña este veredito, a acusación particular solicita 37 anos de cárcere. A cantos anos se pode enfrontar Roger Serafín? Cabería aquí cadea perpetua ou non? Revisable. En España a perpetua en sí non existe, a revisable. A revisable. Neste caso non cabría porque o homicidio cometeuse en 2012, 2013. Entonces a cadena permanente revisable nace no 2015. Entonces, claro, como isto é anterior, hai que aplicar a lei daquel momento. E o feito de que el confesara o asasinato e a violación pode facer que lle rebaixen a pena?
Sí, eso é unha intención por parte del de que cando se confesa o asesinato pódese ter como unha circunstancia atenuante. Ahora ben, esa confesión a lei marca como que é unha confesión antes de saber que se está iniciando unha investigación contra él. Neste caso, según nos comentaba aí os compañeiros, cóllese un pouco de infragantia ao autor. Por tanto, posiblemente non quepa por aí intentar a atenuación da pena.